Ben, moi bons días a todas e a todos. Empezamos primeiro coa información dos acordos da Xunta de Goberno, despois, lóxicamente, contestarei as preguntas que se me formulen. Si podo, claro. Entre os temas da Xunta de Goberno, aparte das tradicionales licencias de obras, eu salientaría a aprobación e inicio do procedimento de avaliación ambiental do plan parcial correspondente ao SUN 4 Rebordaos. Ese é o entorno do polígono do Tambre, é un polígono moi interesante, con unha superficie de 164.000 metros cuadrados, dos que 5.000 serían para equipamentos e 113.000 para zonas verdes e espacios libres. Por tanto, máis do 75% da superficie se destinaría a dotacións públicas e equipamentos. Se prevé algo máis de 300 vivendas e, bueno, pois iniciamos a súa tramitación. Tamén se procede ao inicio do procedimento de adxudicación para as obras de posto en valor do entorno da Iglesia Parroquial de Barciela, queda en Sigüeiro, na parte de Santiago de Sigüeiro, en esta parte do río Tambre, e é o entorno da Iglesia Parroquial que dá acceso, que abre o camiño que vai hacia a parroquia de Cesar. Están ali a iglesia, está ali tamén o cementerio parroquial. Tamén se aproba a autorización de gasto para o suministro e instalación de novos elementos para a renovación do parque infantil en Alfredo Vicenti. E tamén se licita por un período dun ano prorrogable hasta un máximo de 2 a xestión e funcionamento dos MUPIs, marquesinas, etc., de Santiago, a súa explotación publicitaria e o seu mantenimento, en tanto non se lee o concurso xeral probablemente para sustituir os elementos actuales por outros novos. O convenio de colaboración co Rosalía de Castro para apoio ao bacharelato internacional, o convenio de colaboración coa Universidade de Santiago para o cuarto ciclo, para o programa de maiores. Tamén se dá conta do veredicto do xurado da 13ª edición dos premios Educar a Compostela. Hai 3 premios. O primeiro, Maleta de Emerxencias Pedagóxicas, que é unha proposta sobre a educación en hospitales, en áreas sanitarias. O segundo premio, Sementar Diálogos, e o terceiro premio é Alfonso Reporteiros. Son os 3 premios que se conceden e dos que se fará a entrega. Tamén se dá conta da liquidación das contas da Fundación Granel correspondentes á anualidade 2020. Tamén se dá conta do convenio coa Asociación de Empresarios do Polígono do Tambre, onde se financian diferentes actuacións desta agrupación de empresarios e, en certa medida, a súa participación no Biopolo. O mismo coa Cámara de Comercio, por importe de 50.000 euros o primeiro e de 75.000 o segundo. Logo, cecais en urxencias, eu salientaría a modificación das bases das axudas dos bonos Corazón Compostela. Aí observamos que algunhas persoas se nos queixan de que o importe dos bonos lles parece excesivo, 75 euros, polo tanto, se habilitan 2 tipos de bonos a maiores de 50 euros e de 30 euros, se establece que cada persona podrá suscribir 3 bonos do importe que queira, e tamén se amplía o marxen de comercios, que cada comercio como máximo podrían atender bonos por un importe de 6.250 euros, se amplía a 10.000. Este teito de comercios, porque hai xa 2 comercios que agotaron o cupo dos bonos. Isto entrará en vigor a partir deste venres ás 9 da mañá. Ten que salir publicado no Boletín Oficial da Provincia, salirá publicado no Boletín Oficial da Provincia do venres, hoxe se remite o anuncio e, polo tanto, ás 9 da mañá deste venres xa pode ser efectivo. É dicir, as persoas
que xa suscribiron o seu bono de 75 euros poden adquirir outros 2 máis e o resto pois poden adquirir hasta 3. Non sei se hai algunha pregunta sobre a Xunta de Goberno. Sí, o primeiro punto non me quedou moi claro a mí sobre que era. Que a ampliación das parcelas que se poden edificar non entendí. Non, que se inicia a tramitación un plan parcial de un polígono novo de vivendas. De vivendas. Claro, ese polígono está a carón do polígono do Tambre, está encaixado, de feito atravesado na mitad por este vial de nova construcción que é a carretera que une o polígono do Tambre co Romaño e hai o vial de Aradas, conocido como vial de Aradas, e ao redor do vial de Aradas aí se podrían edificar 300 e pico vivendas. É un polígono bastante amplio, 164.000 metros cuadrados, dos que aproximadamente 113.000 estarían destinados a zonas verdes e zonas libres, 5.000 a equipamentos de diferentes tipos, outra parte ainda outro tipo de dotacións, e, polo tanto, aproximadamente o 75% do polígono se destinaría a dotacións e equipamentos e espacio público. Non? Bueno, sería unha forma de ir completando esa peza da cidade, a continuidade de Meixón Frío. Este é o primeiro paso, non? Sí, efectivamente. E o seguinte... Someter a exposición ao público esta declaración ambiental, unha vez aprobada, para que aprobar o plan parcial, que habrá que someter ao público e logo definitivamente o plan parcial. Bueno, inicia o seu percorrido. A longo plazo. Eso lle vai levar a lo menos 2 anos a tramitación deste percorrido. Finalmente, entón, hai un bono de 30 euros que o usuario canto pondría? 20? 12. O usuario pondría 18. En cada bono o Concello pon o 40% e o usuario o 60%. Por lo tanto, se habilitan 3 bonos, un que é o que hai, de 75 euros, o Concello pon 30, o usuario 45. Outro de 50 euros, o Concello pon 20, o usuario 30. E outro de 30 euros, o Concello pon 12, o usuario 18. Eso, bueno, o objetivo é facilitar que todo tipo de usuarios poidan adquirir bonos, porque nos chegaron queixas, sobre todo de estudiantes que decían que poñer 45 euros les parecía moito. Bueno, pues hai diferentes socios e en calquer caso o Concello subvenciona a fondo perdido o 40% do importe do bono. Eu que quero insistir que é moi importante que os usuarios sean conocedores, e espero que reforcemos a publicidade, pero tamén que os comercios o den a conocer, porque é unha forma para o propio comercio ou para o propio establecimento de hostelería de aumentar a súa clientela. E ao mellor, pois, se un cliente chega a comprar os zapatos ou unha chaqueta, pode dicir, oye, e ao mellor o propio comercio lle pode arreglar ali in situ. Si queres, a través desto, ao mellor, en vez de un par de zapatos, podes levar 2, ou a través de, ou en vez de levar unha chaqueta máis barata, podes levar outra de maior importe, porque o 40% é gratis. Ampliado o prazo para gastalo? Non podemos. Pois porque hai que liquidar as contas, ten que estar no presuposto deste ano, e o 10 de decembro un pouco esgota o noso plazo. Se non, eso xa o teríamos valorado. Hai 2 temas que non poderemos cambiar, que é o porcentaxe de participación municipal, ten que ser o 40, porque temos que manter o porcentaxe desde o principio. Se ao principio hubiéramos empezado con 50, podía seguir con 50. Pero eso non o podemos modificar e non podemos ampliar o plazo. Non sei se cabría a posibilidad de, bueno, pues en vez do 10 é o 15, pero ten que estar liquidadas as contas este ano. Porque senón hipoteca que ven e non sabremos se teremos esa disponibilidade ou non. Máis preguntas? Sí, bueno, pois xa falando de presupostos, bueno, a oposición está un pouco confusa con esa paralización da redacción dos presupostos.
tachan directamente de excusa por parte do grupo municipal. Mire, a oposición, a ver, o ano pasado, que eu saiba, non apoiou os presupostos. Ao revés. O proceso de negociación sirveu para que perdéramos un mes e medio sin resultado práctico ningún. Eso non quere decir que este ano vaya a ser así, ou que este ano sea distinto. Por tanto, eu espero que esa impaciencia anticipe unha vontade positiva de apoiar, porque se a impaciencia é para logo decir que non, pois, bueno, non é demasiado positiva. En segundo lugar, eu creo que calquer persona sensata, calquer persona medianamente sensata, sabe que se nos din que vai haber un recorte de 3 millóns de euros, eso afecta aos presupostos. E calquer persona que participara na elaboración de presupostos sabe que a parte disponible dos presupostos municipales é unha parte moi pequena. Concretamente, nos estimamos que aproximadamente é o 7,5% do presuposto. É dicir, o 7,5% de 100 millóns, máis ou menos, son 7 millóns e medio. Se te recortan 3, é un recorte moi potente. Por lo tanto, estamos intentando saber tamén a través da Federación Española de Municipios e Provincias e co Goberno de España que se vai facer. Se é que o Goberno vai sacar un decreto lei a corto plazo de tal maneira que podemos manter total ou parcialmente a recaudación por este tributo, ou se esa expectativa non existe e, por lo tanto, debemos dar por definitivamente perdidos esos 3 millóns de euros, por lo menos para este ano. É un escenario completamente diferente. Por lo tanto, lógicamente, eso afecta o marxen presupostario dunha forma drástica, porque, volvo a repetir, o personal vai ganar o mismo, con 3 millóns ou sin eles. A luz nos vai cobrar o mismo, teñamos os 3 millóns ou non. E supoño que é bastante máis que este ano. Os contratos coas diferentes empresas hai que cumplirlos exactamente igual, con 3 millóns máis que con 3 millóns menos. Por lo tanto, esos 3 millóns van directamente sobre a parte disponible. Eso sabe calquera e, bueno, eu espero que esta impaciencia anticipe unha vontade positiva, porque se anticipa unha vontade só para redar, pois, bueno. Que noticias lle chegan, alcalde? Habrá unha solución pronto para este tema? Hasta non sabe nada? Non temos noticias. Eu espero que a través da FEN, o único que o Goberno anunciou é que tiña a intención de tramitar un decreto lei, non sei, pero foi unha información moi xenérica. Non sabemos se vai ser así, se vai ser de outra maneira, e non sabemos se iso vai ser con carácter inmediato ou se, polo contrario, iso se vai a demorar no tempo. A única parte que é positiva en isto é que isto nos afecta por igual a concellos gobernados por todas as formacións políticas, porque nos afecta a todos. De feito, os dous concellos máis afectados de España son primeiro Madrid, segundo Barcelona. Son os dous máis afectados. Pero, no caso noso, tamén é un concello significativamente afectado. Os poñer esas conversas con oposición. Hasta que... Sin saber que hai unha solución... Pois hasta que non teñamos algún tipo de previsión realista que podamos manexar, se a seña que sí ou se a seña que non. Canto teñamos esa previsión, pois empezaremos a falar. A nosa intención era empezar justamente esta semana, pero agora mesmo non estamos en condicións de afrontar con un mínimo de realismo esa negociación. Estamos casi que os presupostos xa se vayan máis alá do principio de ano. Bueno, os presupostos, a nosa intención era abordar a negociación coa oposición este mes e o mes que ven, e a principios de ano, se había acordo, pois para diante, e se non había acordo, pois a principios de ano tomaremos as decisións que teñamos que tomar. Os presupostos tamén é un problema, non? Porque nos presupostos deste ano sí que estaban esas 3 millóns.
Nós teremos que prorrogar, se non temos outros presupostos novos, teremos que prorrogalos. Pero, efectivamente, vostede subliña un problema importante. Se non contamos con esos 3 millóns, é probable que teñamos que aprobalos con unha limitación de disponibilidade. O sea, que non podemos disponer do 100%, senón de unha parte. Eso non é limitar. Pero, bueno, aí estamos. E se non chegan a chegar esos 3 millóns de euros, supoño que estarán estudando un pouco como quedaría a situación do Concello, ou por onde se recortaría, ou por onde se trataría de axustar. Pois trataremos de protexer os elementos esenciales, trataremos de protexer os máis débiles e necesitados e trataremos de recortar en aqueles elementos que non sea posible. É unha cifra enorme, non é unha cifra pequena, é unha cifra enorme. Recortar, en todo caso, en obras. Non, é que en obras sí que non podríamos recortar, porque en boa medida as obras se van a financiar con apelación ao crédito e o crédito só pode financiar obras. É dicir, non hai ninguna posibilidad de destinar presuposto de obras para gasto corriente. Por tanto, en obras é prácticamente un dos poucos capítulos que se verían mínimamente afectados. Entón, sería máis afectado? Gasto corriente. Gasto corriente e gasto disponible. Axudas? Pois non quero falar deste tema, pero é posible que se sea gasto corriente e gasto disponible. É verdad que despois quedaremos o albur do que se poida facer co remanente positivo do ano 2021, que contamos con que haya remanente positivo, e o remanente positivo do ano 2021, se se manteñen as condicións do ano 2020, que entendo que sí, podríamos, si hai, podríamos utilizar para axudas. Vale? Unha situación complexa para todos os concellos de España e, sobre todo, para aqueles nos que plusvalías tiña unha representación maior. Casualmente, é un imposto que a quen afecta e os concellos máis dinámicos. Canto máis dinamismo, máis nivel de afección, canto menos dinamismo, menos afectación. Porque é un imposto que grava a compraventa. Onde hai máis dinamismo, hai máis compraventa. Onde non hai dinamismo, hai menos compraventa. Por tanto, os concellos dinámicos máis afectados. Canto menos dinámicos, menos afectados. E aí estamos. Pero fíxese, para o Concello de Madrid é o 10% do presuposto. Sobre 5.500.000 é o 10%. Non é unha cifra pequena, Para nós é o 3%. Bueno, a ver, algunha pregunta máis? A relación das primarias. Bueno, das primarias, a miña posición era conocida, por tanto, eu estou satisfeito do resultado, pero máis satisfeito, tan satisfeito estou da participación e da actitude xeral da nosa militancia moi madura, moi democrática, e desde o punto de vista de Santiago, lóxicamente a maioría de Santiago se posicionou coa maioría do Partido Socialista, pero máis aló deso a mí me parece fantástico e eu quero salientar o clima de responsabilidade e de colaboración de todos os 11 delegados que representamos a Santiago dentro do Congreso Galego. Somos 11 delegados plurales, hai delegados que apoyamos, que votamos a un candidato, hai delegados que votaron a outros, pero os 11 imos a compartir unha mesma posición que vai ser de lealtad institucional, de colaboración e constructiva. Hubiéramos sido igual se houbera ganado o actual secretario xeral, tamén a nosa posición houbera sido de lealtad institucional, de colaboración e colaborativa e constructiva, e desde logo vai a ser así co candidato que resultou ganador. Todos nós o que queremos é o mellor para Galicia
e o mellor para o Partido Socialista, e ambas as dúas cousas son coincidentes. Para Galicia o mellor é un Partido Socialista dinámico, é un Partido Socialista razonable, é un Partido Socialista constructivo e positivo. E bueno, esa é a mesma actitude que nos imos a manter, constructiva e positiva. Que espera deste cambio? Pois acabo de decir, eu espero un partido máis unido, máis integrado, e espero un partido socialista positivo e constructivo, que o conxunto dos galegos vexan como un instrumento útil. É dicir, eu o que aspiro é a que o que os galegos ven no Partido Socialista nas eleccións xerais e nas eleccións municipais o vexan tamén nas eleccións autonómicas. É evidente que nas eleccións municipais centos de miles de galegos ven no Partido Socialista a opción que máis lles convence para xestionar e gobernar os seus concellos e diputacións. E é evidente que centos de miles de galegos viron eso mismo para o goberno de España. E é evidente que moitos deles non o viron nas eleccións autonómicas. Pois nos aspiramos a que tamén o vexan nas eleccións autonómicas. Eso debemos aspirar. No mellor para Galicia, que ao final e a postre sempre será o mellor para o Partido Socialista. E, bueno, xa está, non? Bueno, pois, moitísimas gracias. Bueno, espera, outra pregunta, última. É que vimos por aí que a semana pasada se aprobou o consorcio plan director para a Alameda. Non sei se sabe de que... Bueno, inicios do plan director. Bueno, isto xa se iniciou hai tempo, se retoman os traballos de elaboración do plan director da Alameda, que é unha forma de regular os usos, a ordenación, etcétera, da propia Alameda. O que si quero decir con absoluta tranquilidade é que ninguén se plantexa sacar as festas da Alameda. Eu non sei se como consecuencia do plan director haberá algún axuste que facer, que é posible que sí, pero serán axustes. As festas da Alameda é un tema que se leva discutindo décadas. En algún momento se plantexou a hipótesis de trasladarlo a Salgueiriños, de trasladalo ao Parque de Belvís. Desde logo, con sinceridade, eu non contemplo esa hipótesis. No que a mí se refire, o centro das festas de Santiago seguirá sendo a Alameda de Santiago. Non, me parece imposible imaginarme outra ubicación. Sei que houve concellos como Pontevedra que o sacaron do centro e os levaron á periferia. Bueno, pois ali ao mellor sí, pero en Santiago a tradición é tan grande na Alameda que o sacalos me parecería que non sería comprendido e que supondría un cambio moi grande. Bastante disgusto teño con ter que sacar os fogos do Apóstolo da Plaza do Obradoiro. E iso salen porque non tiña outra opción. Que se a tuvera seguirían. Pero como non hai, pois saliron e buscamos outras opcións. No caso da Alameda non contemplo sacar dali carruseles ou divertimento. Entón, por onde irían as modificacións? Non teño nin idea. Digo que non descarto que o mellor como consecuencia do plan director nos obriga a facer algún tipo de axustes, pero non considero a hipótesis de sacar as festas de ali. Nin como hipótesis. Pois cando vexo o plan xa o sabrei. Mentras tanto, pois non o sei. É posible que establezar un tipo de limitacións na ferradura, en cousas que se poderán facer, cousas que non. É posible que nos plantexe... Eu non son o que vai facer o plan, por tanto, o estudiaremos, pero non contemplo o sacar as festas da Alameda. Algo máis? Veña, moitísimas gracias.